O Bloque Nacionalista Galego concorre ás eleccións do 22 de maio coa mesma ilusión, coas mesmas ganas que o fixo en 2003 e en 2007. Coñecedores de que nestes anos Moaña experimentou importantes avances e melloras, pero tamén sabedores de que hai moitas expectativas, moitas ilusións dos moañeses e moañesas aínda por cumprir. Concorremos cunha candidatura de homes e mulleres, mozos e mozas, con experiencia, con coñecementos, con ilusión e, sobre todo, que teñen na cabeza os problemas e as expectativas dos nosos veciños e veciñas. Nestes momentos en que as dificultades económicas ameazan a moitas familias, en que a crise parece que nos nega o futuro a todos e todas, traballaremos ombro con todos os veciños e veciñas para salvar as dificultades, para que Moaña non se pare, para poder, á volta de 4 anos, dicir que Moaña é aínda moito mellor. Coa vosa forza, cremos que Moaña ten futuro.